Vivimos nunha sociedade consumista, pero na que tamén hai sitio para os negocios de arranxos que, de feito, repuntan. Cada vez hai máis xente que decide levar o calzado zapateiro en lugar de tiralo e mercar un novo. O mesmo podemos dicir da roupa e mesmo dos electrodomésticos ou dos teléfonos. Xa non adoitamos zurcir calcetíns ou medias, pero darlles nova vida a outras pezas de roupa, calzado e complementos é unha tendencia alza que pouco a pouco convence tamén os máis novos. Teñen moitas nais ou moitas abuelas e que miña neta iba a tirar este bolso e o mellor é cambiar un tirador, que non é nada. E moitas veces amaño cousas tema sentimental, que dache pena de facerte delas e gusta telas de recordo. Lo tiro porque valen muy caros, además los zapatos que están buenos valen muy caros y hay que repararlos. Está un poquinho usado, que está gastado, e cando está máis cómodo e non lastima. Todos son vantaxes, sexa por aforro económico ou por comodidade. Son moito de zapateiro e de modista tamén. Darle nueva vida a todo lo que tenemos en casa, que es prácticamente como un fondo de armario que nos sirve para volver a reutilizar y también pues darle un poco de trabajo a este mundo que non pode morir. Unha aposta pola economía circular fronte ao consumismo porque todo ten arranxo. Reparamos calzado de trekking, de trail, de motocross, de pés de gato para os escaladores e esas cousas é calzado moi caro, super técnico. Moitas veces reciclamos roupa herdada con valor sentimental. De la madre le tiene cariño y la quiere adaptar al cuerpo de cada uno y entonces es como restaurar una prenda que ya lleva 20 años, la calidad de las prendas y todo y más por el cariño sentimental que el cliente le guarda a esa prenda. Tamén podemos alongarlle a vida aos nosos dispositivos electrónicos. Si comparas arreglar un iPhone 12 que hoy en día es totalmente servible a un iPhone 17, pues te ahorrarías tranquilamente 600, 700 o incluso 800 euros. Eles son profesionais cada vez máis valiosos, capaces de dar nova vida aos nosos obxetos máis queridos.